Ordinario do mes de xullo, que a primeira punto do orden do día, a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algúnha alegación en relación ca acta? Algúnha alegación? Procedemos logo a votación. Votos a favor? Punto número 2. Proposta a aprobación proxecto técnico Camiño Escolar CPI O Mosteiro e delegación de competencias de contratación. Expediente 882/2026. Sí. Previo dictamen favorable da Comisión celebrado 21 de xullo de 2026, eleva ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o proxecto de investimento Camiño Escolar Seguro CPI do Mosteiro, Concello de Meis, un orzamento base de licitación de 556.295 euros con 58 céntimos, IBE incluído, redactado polo enxeñeiro técnico de obras don Luis Jesús Santiago Limeres, colexiado 23347. Segundo, dar traslado deste acordo ao técnico redactor para proceder a efectuar o reformulo do proxecto para os efectos previstos no artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público e, unha vez realizado, incorporar o proxecto do expediente de contratación das referidas obras. Terceiro, delegar na alcaldía a competencia como órgano de contratación respecto do expediente de contratación das obras Camiño Escolar Seguro CPI do Mosteiro, Concello de Meis, comprendendo todas as facultades inherentes a condición de órgano de contratación previstas na Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos do sector público, incluída a aprobación do expediente, adxudicación, formalización, interpretación, modificación, resolución e demais incidencias derivadas da execución do contrato, así como cantos actos sexan precisos para a súa completa tramitación e execución. Cuarto, a presente delegación producirase dende o día seguinte á adopción do presente acordo sen prexuízo da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra de conformidade co disposto no artículo 51.2 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades locais. E quinto, dar traslado do presente acordo aos servizos municipais afectados e publicar o correspondente anuncio no Boletín Oficial da Provincia para os efectos oportunos. Estaba pagado. No. Sí, Claro, sí. Votos a. Ahora, sí. Algún... Quería preguntar sobre o proxecto este, é dicir, se vai a ter salida revisando a carretera ao Mosteiro, a salida hacia Mosteiro Cambados, a carretera de Mosteiro Cambados, a ese trozo do tramo de parcelar. No, o sea, salida, tienes por la parte de atrás. Por la parte de atrás. Non, hai un tramo de apenas, non sei, 8 ou 10 metros que non, porque é urbano, non é rústico. Entón, o que se vai a facer é unha zona tipo rotonda na parte de baixa do colexo para que os autobuses poidan ver ali a volta, entrar e salir no mesmo lado. En este momento, tal e como está o plan, esa parte urbana non vai a ter salida, solamente vai a chegar hasta a zona da parte de baixo do pabellón do cole para que os autobuses poidan dar volta e tamén se poida estacionar por ali. Que habría que facer para darlle salida aí, porque ao final quedaría para rematar o que a obra. Sí, pero é unha propiedade privada. Habría que chegar a un Claro, propiedade. efectivamente. Sí, efectivamente, que ten un cacho estreito, que tal e como está ahora mismo, se día non ten unha ordenación do plan, unha reordenación, unha modificación, vamos, porque ali, ao final, se te fijas, é un embudo, a pista vai moi ancha, e ademais, iso é urbano. Chegou a contratar con propietario ese para Non, non se fixo, porque eso máis ben levaría unha modificación do plan. Ok. Que plazo de... Cando van a empezar as obras e que plazo de ejecución ten iso? As obras cando se liciten. Ora, con isto que se está aprobando, se está delegando na alcaldía o procedimento administrativo. Agora, no mes de agosto, bueno, pues é un mes así que as empresas están de vacacións, vais a licitar no mes de setembro, e logo, recordas, son 6 meses, 6 ou 8 meses. 6 ou 8 meses debe de ser o prazo de execución. E mentre está traballando, os rapaces por onde van a entrar? É dicir, mentre está facendo a obra... En fases. Claro, primeiro vai a unha parte, ou ben sexa da baixo ou a da arriba, e vais a facer por partes. Para poder salir, porque senón, terá que ser primeiro a parte de atrás, onde está a pista de terra, porque si se corta... Sí, para a parte de diante. Alguna intervención? Pois procedemos logo a votación. Votos a favor? Abstencións? Votaches a favor? Vale. Punto número 3. Propostas sobre as festas locais para o ano 2027. Expediente 1015, entendo que 2026 hai unha rata, por lo menos a miña con 2022.
No, sí, no, solamente. Sí. Porque eso es la convocatoria. Vale. Vale, bueno, procedo a dar lectura, non? Sí. Bien, previo dictamen favorable da Comisión do 21 de xullo de 2026 eleva ao pleno a adopción do seguinte acordo. Formular que a Consellería de Emprego, Comercio e Migración a seguinte proposta de festas locais para o ano 2027. 9 de febreiro de 2027, martes de Entroido, 29 de marzo de 2027, luns de Pascua, Nosa Señora das Cabezas. ¿Alguna intervención? Punto número 4. Proposta para a aprobación da Política de Seguridade de Información do Concello de Meis, expediente 682/2026. Sí. Previo dictamen. No, ahora está. Previo dictamen favorable da Comisión do 21 de xullo de 2026 eleva ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar a Política de Seguridade da Información do Concello de Meis, cuxo texto se incorpora como anexo ao presente acordo. Segundo, establecer que a Política de Seguridade da Información será de obrigado cumprimento para todo o personal do Concello de Meis, calquera que sexa a súa relación xurídica, así como para as empresas adxudicatarias, contratistas, proveedores e demais terceiros que accedan ou xestionen información ou sistemas municipais. Terceiro, facultar á Alcaldía para dictar cantos actos e resolucións sexan necesarios para o desenvolvemento, execución, actualización e implantación efectiva da Política de Seguridade da Información e da documentación que dela derive. Cuarto, designar ou ratificar as persoas responsables previstas na Política de Seguridade da Información, de conformidade coa estrutura organizativa municipal e coa normativa aplicable, así como autorizar as modificacións que resulten necesarias cando respondan exclusivamente a cambios organizativos ou de denominación dos órganos responsables. Quinto, encomendar ás persoas responsables designadas a implantación, seguimento, mantemento e mellora continua do sistema de xestión da seguridade da información, promovendo a realización de análisis de riscos, auditorías, plans de formacións e cantas dotacións resulten necesarias para garantir o cumprimento da normativa vixente. Sexto, dispoñer a difusión interna da política de seguridade da información entre todo o personal municipal e asegurar o seu coñecemento por parte dos terceiros que manteñan relacións contractuais co Concello de Meis, cando resulte da aplicación. Sétimo, publicar o presente acordo no portal de transparencia na sede electrónica municipal nos termos previstos pola normativa vixente. Oitavo, o presente acordo entrará en vigor o día seguinte ao da súa aprobación polo pleno sen prexuízo das actuacións necesarias para a súa implantación progresiva. ¿Alguna intervención en este punto? Vamos a votar por que é un requisito normativo e tenemos que ir por aí. ¿Alguna intervención o BNG? Procedemos logo a votación. Votos a favor? Punto número 5. Proposta de acordo, expediente de investigación, camiño número 1C 1.0463 en Talide. Expediente 959. Sí. Previo dictamen favorable da Comisión de data 21 de xullo de 2026 eleva ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, resolver o expediente de investigación declarando que non quedou acreditado o carácter privado do tramo do camiño inventariado co número 1C10463, polo que non procede modificar a súa situación no inventario municipal de bens e dereitos. Segundo, desestimar a solicitude formulada mantendo o tramo do camiño co número 1C10463 no inventario municipal de bens e dereitos do Concello de Meis a non quedar acreditado o seu carácter privado. Terceiro, manter a inscripción do citado tramo de camiño no inventario municipal de bens e dereitos en prexuízo das accións que poidan corresponder ás persoas interesadas ante a xurisdicción competente para a defensa dos seus dereitos. Cuarto, notificar o presente acordo ás persoas interesadas e aos servizos municipais competentes con indicación dos recursos que procedan. E quinto, facultar á Alcaldía para dictar cantos actos ou resolucións resulten necesarios para a execución do presente acordo. ¿Alguna intervención en este punto? ¿Alguna intervención? Procedemos a la votación. Votos a favor? Abstencións? Punto número 6. Proposta de acordo do expediente de investigación camiño número 1C1.1107 en Vigaldonio. Previo dictamen favorable da Comisión de data 21 de xullo de 2026 elevase ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, resolver o expediente de investigación número 1360/2025 declarando que non quedou acreditada de forma suficiente a titularidade pública do camiño inventariado co número 1C11107, polo que non procede manter a súa consideración como ben de titularidade municipal.
Segundo, proceder á baixa do camiño inventariado número 11.1107 do Inventario Municipal de Bens e Dereitos do Concello de Meis ao non quedar acreditada de forma suficiente a súa titularidade pública no expediente de investigación 1360-2025. Terceiro, ordear que se practiquen as anotacións e modificacións oportunas no Inventario Municipal de Bens e Dereitos deixando constancia da baixa acordada e da presente resolución. Cuarto, notificar o presente acordo ás persoas interesadas e aos servicios municipais competentes con indicación dos recursos que procedan. Quinto, facultar a alcaldía para dictar cantos actos e resolucións resulten necesarios para a execución do presente acordo. Alguna intervención? Alguna intervención obrigada? Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Disculpade. Ben. Punto número 7. Dación de conta, período medio de pago, segundo trimestre de 2026. Sí. Xa dispor dos señores concelleiros que o promedio pago a proveedores do segundo trimestre de 2026 é 2,09 días. Punto número 8. Dación de conta, ejecución orzamentaria, segundo trimestre de 2026. Puxo xa a dispor dos señores concelleiros a execución trimestral correspondente ao segundo trimestre de 2026. Punto número 9. Posta en coñecemento da resolución da alcaldía. Tamén puxo en coñecemento dos señores concelleiros as resolucións da alcaldía dictadas dende o número 316 ata 497. E punto número 10. Robos e preguntas. Respecto a contratación do asesor xurídico, como está eses trámites e cando se vai incorporar? O asesor xurídico, como sabedes que tiñamos, de unha excedencia. Bueno, pues se inició un proceso de contratación, se estableceron unhas bases, se presentaron determinadas persoas, hubo un período de alegacións con as puntuacións que está pendente de resolver. Este primeiro día non me imagino que estará resolto, se le pediu documentación a uns aspirantes e está nesa fase. A palabra non me impugnar, pero decir, hubo quen fixa alegacións que non estaba de acordo No, que non estaba de acordo coa súa puntuación. Coa súa puntuación. Porque entón está en proceso, en principio hai datas previstas. En principio teria que haber empezado se non houbera estas reclamacións e contamos que en 2-3 semanas, máis ou menos, aproximadamente, que teñamos resolto o proceso. Despois, hai un plan de prevención de defensa contra incendios. Vais a sacar a prazo, vais a estudiar, para cando está previsto que salga, e entendemos que é para a Protección Civil, e será despois a quen se lle vai ser comunicado, se ás comunidades de montes, é dicir, como se vai a difundir ese plan, ou que alcance ten ese plan de contra incendios forestales. É dicir, o plan de prevención de defensas contra incendios forestales. Sí, ahora te digo, te verdad que te tempo. Ahora, o alcance de efectos secundarios, Joaquín. Perdón? Estás elaborando, nos pedimos unha subvención, adherímonos a esa subvención da Xunta para crear os plans de incendios municipais. Correcto. Vais a Estás elaborar, Estás elaborando, sí. estamos no verán, é dicir, iso propio Sí, sería que estuera activo, pues, será xa pensando no 27, porque para o 26. Sí, claro. Estamos xusto nese proceso exactamente porque os plazos da subvención, no momento no que salieron, nos adherimos e estamos agora nese O traballo. alcance, en principio, sería para a Protección Civil e despois tendes previsto un plan máis xenérico ou en que ámbito vai quedar eso? Con Seaga, que nunca se había pedido en este concello, se están desbrozando zonas que 12 kilómetros que é o máximo que che dan, que decir, nós estamos de mellorar o que se viña facendo en relación con ese tema. De feito, estas últimas semanas se desbrozou toda a pista que vai do campo de golf, que estaba Bacariza, Cuchín, por esa zona. Que é certo que algún veciño chamou que non quedaba ben desbrozado como cando desbroza o trator municipal, pero bueno, é un convenio que temos. Incendios. E en Ben, é certo que isto é un papel, Joaquín. O que fan falta son medios efectivos. E os concellos non temos a capacidade. Son outras administracións. Eu vou ter plan Non, digo xo
É dicir, como ciudadana, non como Correcto, concelleira, correcto. sino que isto é un documento que como documento vai a ter a súa valía, pero que fai falta contra os incendios son medios e efectivos. Correcto. Pero bueno, a coordinación é de entre Sí, por suposto. dentro E do nós Concello. todo que sea progresar en ese ámbito e ter máis información, pois estamos traballando. Bueno, e que ademais o plan non era gratuito, tuvemos que pagar No, unha no, parte, claro, subvencionar unha financiar parte, outra porque tivemos que pagar. Efectivamente. Sí, sí, sí. Non hai máis preguntas. Alguna pregunta, Obregá? Pois levantamos a sesión, moitas gracias. Non sei por que se me estaba apagando. No,